Bueno, está todo, ¿no? Vale, estamos en directo, ¿vale? Bo día a todos, profesores, profesoras, director, secretaria, xefa de estudos, compañeiras e compañeiras da aula de sexto B. Hoxe, venres 18 de xuño, graduámonos. É dicir, somos os protagonistas deste acto. Hai 6 anos que entramos polas portas deste colexio para experimentar novas emocións e compartir experiencias que nos permitirán avanzar polo camiño da vida. Tamén para crear amizades que durarán para sempre. Ao longo destes 2 últimos cursos, descubrimos que na nosa clase hai persoas maravillosas e con moitas habilidades. Hai nas artistas e moi creativas como Paula, Ainhoa, Camino, Celia Louriro, Ruth, Olaya ou Celia Mejuto. Persoas tranquilas e perseverantes, como Lucía, Ana e Cecilia. Deportistas como Lucas, Álvaro, Noelia, Pablo Alborés, Felipe ou Xurxo. Tamén persoas cun gran sentido de humor e moi divertidas, como Iago, David, Mateo ou Iván. Grandes lectores como Pablo Vaquero, Victoria, Uxía ou Pablo Fernández. E escritoras como Adriana. Que te levas do colexio, Felipe? Levo unhas amizades que estarán comigo para toda a vida. E recordos alegres cos meus compañeiros cando xogábamos ao fútbol no patio de recreo. Ana, contanos un momento que recordes cun sorriso. Eu recordo cun sorriso todas as excursións que fixemos, como a Granxa Quirico, as obras de teatro. E agora deixamos que o acto continúe, pois estamos impacientes por ver o que ven a continuación. Agora vai dicir unhas palabras o director. Benvidos a este acto de graduación da promoción 2015-2021. Queridos alumnos e alumnas, pasiño a pasiño e desmedrando parece que foi onte cando por primeira vez entrabades no colexio. Quero dicirvos que rematades unha parte importante da vosa formación, a educación primaria, e creo que debemos dar grazas aos profesores que traballaron con vos ao longo de todo este tempo. Titores, especialistas, profesores de apoio, o personal non docente como os cuidadores, conserxes, administrativos, monitores do comedor. Quero dar as grazas, como non, aos vosos pais, aos vosos avós, aos vosos familiares, que son os nosos cómplices na vosa formación. E a todo aquel que contribuiu a mesma, xa que gracias ao traballo conxunto, creo que conseguimos un bo resultado. Agora xa marchades para os institutos, e onde o tempo pasará voando, e sin darvos contas xa estaredes na ceremonia de graduación e despois na universidade. En fin, do vosso paso por Campolongo estou seguro que, ademais dunha boa preparación, levades boas lembranzas e vos amigos que en moitos casos serán para toda a vida. Nós sempre estaremos para botarvos unha man no que necesitedes. Os profesionais que traballamos no cole queremos deixarvos o mellor do mundo, desexarvos o mellor do mundo, e que o voso paso polo instituto deixen vos tan grata lembranza como a que nos queda a nós do voso paso polo noso colexio. Esperamos a vosa visita de cando en vez e queremos que levedes no voso corazón o noso cole, o CEC Campolongo. Por último, teño que agradecer o traballo de todos os implicados na celebración deste acto, as titoras, as profesoras Lisi, Mari Carmen, Vivian e a Jaime. Moitas gracias polo vosso traballo para que este acto saíra adiante. Moitas gracias a vos por ser tan boas persoas e tan bons estudiantes.
polo vosso paso polo noso cole e esperamos de todo o corazón que os vaya moi ben. E espero que ora gocedes deste acto de graduación que para nós é pois, a festa final do vosso paso polo noso colexio. Un saúdo a todos. A continuación, deixamos que fale a nosa Pitoro. Bueno, pois para min, deciros que foi moi grato compartir con todos vos, alumnos, con todo o equipo de compañeiros, estes dous cursos que mo fixestes moi doados. A vos, en concreto, alumnos, digo-vos que sempre intentei que a clase fora un espazo de respeto, diálogo e cooperación, onde cada un tuvera o seu lugar e mantiverase en armonía cos demais. Gustaríame que en calquera etapa do camiño da vosa vida tiverades en conta estes valores tan importantes para a convivencia. Debedes estar orgullosos porque remastastedes esta etapa e iso indica que podedes alcanzar calquera meta se vos lo propoñedes. Estades aquí que estendrás noutra, a educación secundaria. Si de agora en adiante veñen retos máis difíciles, máis grandes, tomaros como unha grande aventura, como unha viaxe chea de aprendizaxes que vos levará cara ao futuro, que sodes vos e que o construídes con ilusión día a día. Na viaxe non esquetades o valor da amizade e da perseverancia, para que sempre estedes orgullosos das vosas decisións. Pasará que ás veces esforzámonos e podemos fallar, pero iso tamén é bo, porque dos erros tamén se aprende, e moito. A mí pareceme que o estades facendo fenomenal, moi ben. Confío en cada un de vos. E agora, non sei que máis deciros, que adiante, que sigades así de ben, como formando equipo, nada máis que desexaros un bo verán, cargando vosas pilas para comenzar con moitas forzas o curso que ven. Esquecime o micrófono. Non pasa nada. Non pasa nada. Non pasa nada. Unha aplauso. Chegou o pase de fotos. Temoslle que agradecer a profe Misi a súa realización. Loving can hurt sometimes, but it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive.
Cecilia van dicir unas palabras de despedida. En representación de todos os alumnos e alumnas de sexto B, nós temos a sorte de dirixirvos estas sinxelas palabras de despedida. En primeiro lugar, queremos agradecer aos mestres e ás mestras polo seu traballo ao longo destes anos. Tamén dar as grazas ás nosas familias por apoiarnos e acompañarnos día a día e ensinarnos ás veces o que os libros non podían ensinar. Ao equipo directivo pola súa preocupación constante de que todo marche ben. A Jaime, porque cada día recórdamos que neste planeta hai persoas especiais, sempre disposto a axudar, a facernos máis fácil todo, polo seu bo trato e o seu sorriso dándonos a benvida cada mañá. E por último, a todos nós, pois cando cooperamos e formamos un gran equipo, levamos adiante grandes e fermosos proxectos. Iago, que te levas do colexio? Levo de moitos recordos que nunca perderei, como cando coñecí ao meu mellor amigo, cando foi a primeira vez que fomos de excursión e os recreos de primeiro e segundo cando xogábamos todos os días. E ti, Cecilia, contanos un momento que recordes cun sorriso. O momento que recordo cun sorriso é o primeiro día que entrei ao colexio, en primeiro. Alí coñecín a Ana, pasamos toda a mañá xuntas e desde ese momento nunca nos separamos. E todos xuntos chegamos ao final desta etapa, a educación primaria, e esperamos con ilusión as seguintes. Pero mentres, un desexo para todos. Un feliz verano! A continuación, a entrega de becas. Comezamos pois. Pablo Alborez Tobato, Paula Ampudia Pintos, Pablo Vaquero Pazos. Álvaro de Novoa Barroso, Cecilia Domínguez Torres, Ruth Fariñas Crespo. Pablo Fernández Curra, David Fernández Ferreira, Victoria Gómez Sueiro. Felipe Lariño Feijó, Xurxo Lorenzo Rodríguez, Celia Lourido Fernández.
Fernando Rodríguez, Iván Moreira Carrón. Camino Pache Pérez Mirás, Ana Paz González, Mateo Pérez Escudeiro. Noelia Quiñones Suárez, Olaya Radío González, Uxía Ramallo Avil. Rodríguez Raposo, Ainhoa Irbe Novas, Lucía Torres Soto. Ahora ven a despedir. Bueno, chicos, pues queremos... O equipo directivo quere daros os parabéns, que pasedes un bo verán e agora vamos a facer a foto de grupo. Un aplauso moi forte para todos.